Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, estamos na Radio Galega e de novo é a novena semana que non estamos en Lagulet, é unha mágoa, pero que lle imos facer? Estamos noutro lugar, bueno, cada un no seu, e hoxe temos un programazo bo, Vou tentar non enrollarme moito ao principio porque temos tantos convidados hoxe, como a sempre, que senón non falan logo nada. Vou comezar saudando aos convidados, non vos parece mal, non, equipo? Para que a xente saiba. Bueno, nada, e logo xa facemos un repaso. Estamos agardando, por certo, a chegada de Pepe Capelán, que vendo médico. É raro ter médico cita o domingo ás 12 da noite, pero claro, está a cousa saturada, entón pois claro, cando lle deron cita dixo, eu vou para lá. Saiu do Malicia Noticias, foi o médico e en canto saia, pois xa se pon en contacto connosco. Pero imos dar a benvida primeiro a un home que hai que dicir, logo xa falamos, estivo a piques de estar connosco no primeiro especial de fin de ano que fixemos, o que pasa é que despois, como non viu para Galicia, pois foi imposible. Pero despois de todo este tempo, o mellor xa chegando ao final da vida deste programa, non nos sabemos, quen sabe, quedanos uns programiñas, a ver se a renovación está no aire, que eu non digo nada tamén, xa se están escoitando os que mandan, está a renovación no aire, que non custa tanto tampouco, pero bueno, xa farán eles. Miguel Lago, benvido. Como estamos? Buenas tardes, moitas gracias. Boas noites, boas lo que sea. Bueno, yo ya he perdido la noción del tiempo, pandémicamente hablando. No te preocupes. Cuando sea esto. A ver, RQR está en Cuntis, ás veces a estas horas fai un solazo terrible, O sea que non te preocupes. Mira, RQR, os que están vendo polo vídeo podcast ven que ten un solazo, porque ten microclima en Cuntis. Bueno, que tal? Onde estás, Miguel, para que saiba xente, para ubicarnos todos xeográficamente? De onde nos falas? Desde mi puta casa, que no me dejan salir. Básicamente. Pues, ¿qué tal? Que te diga? No, que ven. Estás en Madrid, ¿verdad? Bueno, estás en... sí, bueno, en Rivas hacia Madrid. En Rivas hacia Madrid. A unos 17 kilómetros de la Puerta del Sol. Moi ben, que tal levaches este... Bueno, ti ainda estiveches así lusco e fusco traballando, non? Un pouco, pero que tal levaches esta temporada? Vos estamos facéndonos a fase 1 edition, pero vos, bueno, non se sabe, o mellor se estades en fase 1 tamén, que non lín as noticias, non o sei. Non, ainda non. No, Madrid está en fase 0, entraría en fase 1 se ya aproban. O próximo lunes. Oxe, claro, porque xa é lunes. Claro, bueno, pero é que non ligas noticias. O mellor estamos todos en fase 1, o mellor non. Bueno, tampouco hai que adiantar. O mellor estamos todos en fase 1. Bueno. Penso que xa estamos todos en fase 1. Bueno, mira, eu vou facer o programa en fase 1. Claro que sí. De outra maneira. Aparte que... así estoy máis contento. Claro, sí, fase 1. De hecho, vengo de tomarme algo en unha terraza. Que tal, Miguel? Hoy mejor. Tío, benvido a fase 1, Miguel. Claro, benvido. Aparte ti tes raíces galegas. Por esa parte podes estar na fase 1 que ti es de aquí, entón, claro. Bueno, pois é unha parte. Sí, claro. De feito, eu non teño raíces, joder, eu son bueno, de Vigo. No, ti es de Vigo. Pasa que levo 12 anos vivindo en Madrid, pero a marcha diso, meu cuñado, por exemplo, xa me mandou unha foto dunha jarra de Estrella Galicia nunha terraza. Como son os cuñados tamén, che digo, ás veces. Puta, sí. Claro, bueno. En fin. Asqueroso. Bueno, nada, moito cariño para todos os cuñados, concretamente tamén saúdo para o cuñado de Miguel Lago. E imos saudar a dúas convidadas máis que temos hoxe. Seguimos xa en fase 1 seguro, porque ela está en Galicia. Agora nos dirá exactamente en que punto. Fátima Pego, por primeira vez no programa, que estiveches a piques de vir esta temporada tamén. Ai, sí. Pero bueno, ao final estás aquí. Moi boas, que tal? Como andamos? Bueno, moita xente coñece como cantante da Panorama, outra xente coñece tamén por moitas aparicións que tivo na televisión de Galicia en diversos programas, así de memoria Luar, Malicia Noticias, algún máis que se me escapa. Bamboleo, sí, aí andamos por aí. Fun pola aire esta temporada tamén. Bueno, que tal? Onde estás, Fátima? Pois eu estou en Bastavales, que estamos a 15 minutiños de Santiago de Compostela, e nada, no rural, ou seja que, bueno, nós somos desafortunados, eu son unha das afortunadas que podía sair a pasear, a tirar as pernas, ainda no confinamento máis duro, pero bueno. Miguel, non é nada persoal, é unha cuestión de que está ali ela, en Bastavales xa está. Por certo, cantas veces che dixeron a broma das campás? Que bonitas campás ou algo moi habitual, non?
Poucas. Chas. Nestes anos de vida, pouquiñas. Cántanos algo de Rosalía e esas cousas. Logo falaremos dos vosos proxectos, porque ti ademais, claro, tiveches que transformar toda a temporada. De feito, cando non viñeches, se non lembro mal, era porque comezabas os ensaios coa Panorama, coa orquestra, e claro, logo, pois, con todo o que pasou, obviamente, houbo que trastocar plans, e despois falamos un pouco, Efectivamente. porque sei que tes aí algúns proxectos tamén a pequena escala, máis a pequena escala Sí, do que adaptándose ás circunstancias. do que tes en verán, pero bueno, logo despois falamos. Por último, non podemos deixar de saudar a muller que nos vai poñer a nota musical ao final do programa e que vai estar connosco tamén durante este tempiño, Erika Luis. Moita xente a coñecedes de ser integrante de Broken Pitch, pero tamén ten unha carreira en solitario. Erika, ben vida, como estamos? Moi ben, moitas gracias. Onde estás ti, Todo ben, por todo saber? Pois eu estou en Pereiras, un pueblo de Mos. Bueno. Bueno, tamén sen queixa. Sen a queixa, verdade, non? de aquí. Estiveches facendo tamén directos durante esta cuarentena moitos domingos, se non me trabuco. Bueno, diso falamos agora mesmo. Lembramos para toda a audiencia que non chegou aínda Pepe Capelán, pero en canto chegue, nos poñémonos en contacto con el e agora imos a saudar ao resto do equipo, porque aínda que estamos... La que está dando el Pepe por una veneria. Sí. Quiero decir... Claro. Bueno, logo preguntamos. Es una pastillita o... Claro, eu que sei. Carlos, tú lo sabes. Sí, por experiencia propia, claro. Bueno, pero tampouco non lle digas nada, entendes? Que ao mellor ben afectado a toparse así de súpeto con estes comentarios. Bueno, Pepe dalle igual un pouco. Xa despois desta semana, que levo unha semana moi boa, non te preocupes, xa vai, bueno, xa che contarei. Non tivo a mellor semana da súa vida Pepe Capelán, pero bueno, despois... Pues ahora que se lo terminen con una enfermedad grave. Mira, falando do rei de Roma, chega agora, pero como chega agora, imos xa facer a presentación oficial de todo o equipo neste gabinete de crise que levamos. Dende Cuntis, hoxe cun look que dixo David Augusto fora de micros. Non, que non dixo? Que lle recordaba... Fran Rodríguez. Fran Rodríguez, que che recordaba hoxe o aspecto de RQR que ten hoxe? Un look Jewish. Un look Jewish, vale, moi xudío, moi xudeu. Que tal estamos, RQR? Como andamos? Hoxe estou nervioso, Por que? Hoxe estou nervioso porque está Miguel Lago, xa o presentaches. Sí. El é un espello sempre no que reflexarme. Xa sabedes que eu máis coñecido que son polo cuidado do meu look sempre. Claro, Miguel aí faime a competencia. Eu sabedes que son o cómico máis sexy de Galicia, que non galego. Claro. De Galicia. Claro. No, Miguel, non... É un espello para min. Non tomes de coña. Ten título e todo, Está autoproclamado cómico máis... Bueno, este é o de Capelán, que é o segundo é máis pequeno. Home, Pepe Capelán, xa chegaches, como estamos? Benvido. ¿Qué tal? Mira, estaban, bueno, logo agora xa che van comentar. Como andas? Xa dixemos que sais do médico, porque non che deron outra hora que ás 12 da noite, Claro, 11 da noite. Exactamente, porque vou a médicos moi raros que me atenden despois do Malicia Noticias, entón, bueno, xa vedes. Bueno, E as luces do coche guapísimas, As luces Sí, isto é todo LED, non gasta nada. Vale, ok. Dende onde estás hoxe? Porque hoxe non estás en Arteixo. Non, amigos, estou dende Santiago de Compostela. Buah, dende a capital. Nada, que dixo Miguel Lago, bueno, Sí. non sei se dicirlo. Sí, digo yo, non, que o que montas por unha veneria. Sí, porque además era una preocupación sincera, o sea, que no lo puedes repetir. ¿Qué tal la clamidia, Pepe? Ben, non? Progresa adecuadamente. Bueno, pues, Moi bien. Ya está. Iso é importante, Está por certo. perfecta. Hoxe o mellor, Pepe, tes consulta, que nos chegou unha, aí nada, que me mandaches, se dá tempo. Tampouco prometo nada, que a ver se me No, entendes. sí. Pero Estou como para pasar consulta. Bueno, non pasa nada. A mí isto lembrame, a semana pasada viralizouse unha captura de pantalla de Forocoches, bastante vergonzosa, donde falábamos usuarios de clubes de carretera. Entón había un que decía, todo cheo de razón e con unha gran indignación, decía, esto do coronavirus
veu fastidialo todo porque ahora xa non podes ir con seguridade, dá miedo ir e pillar algo. Claro. E me hizo mucha gracia. Extraño. Tamén está connosco, por certo, dende algún lugar da travesía de Vigo, no propio Vigo, Alejandro Martínez. Pini, como andamos, Pini? Que tal? Boas noites a todos, como estamos? Dentro da túa subsección da presentación, hoxe estás vendo algo en Teledeporte ou non? Sí, estou vendo de actualidade un partido de badminton, me están votando. Que ben. Carolina Marín contra Gilmore, que creo que tamén, aparte de xogar a guitarra, o badminton toca a guitarra ben. Moi ben, sí. Aí conta como sección hoxe eso, Iso conta como sección? Non, a sección é Está. curta de Pini, pero logo ven no seu momento. Home, son eu para saltarme os golpes a escaleta. Ti crees que isto é normal? David Augusto, dende Vigo, como andamos? Algo máis que engadir a todo isto, tal e como estamos? Pini ou máis eu? No, ti, Pini xa Eu falou. estou moi preocupado por Pepe. Por que estabas É preocupado? que vexo no coche, vexo que non leva cinturón e xa estou nervoso. Estou aparcado. Home, non que hai problema. que se está Bueno, facendo Mira, está Pepe esta semana. teño máscara, teño guantes, todo, por si acaso, por lo que pueda pasar. Pepe lleva un mes viviendo en el coche, pero no os lo quiere decir. Joder, Miguel, es verdad. Bueno, home, non pasa nada. E por último, Fran Rodríguez, que agora falamos con él, que hai novidades, díxome, vou vos poñer en antecedentes tanto a Miguel como a Erika como a Fátima do que leva pasando na casa de Fran Rodríguez nesta cuarentena que levamos dentro dun anaquiño, e despois falamos en nada, en canto empecemos o programa, que como sempre sabes que este programa empeza 15 minutos despois de que saen o comezo do título do programa. Como que non, e aos 15 minutos metemos a sintonía. Bueno, é moi noso. Fran, antes de nada hai que dicir que hoxe é 18 de maio, e o 18 de maio de 1969 nace a cantante estadounidense Martika. Xa está, é a efeméride de hoxe, que non sei se os parece ben ou non, pero é a que había. É a que, bueno, o mellor ten algo máis que dicir Alejandro Martínez Pini. Pini, isto é un clásico. Que tal? Non sei se tes algo que analizar. Sí, de Marticas eran as pistolas aquelas de cando éramos pequenos. A sección de Pini, amigos. Eu sabía que ibas ir por ese lado. Este é o nivel, amigos, tampouco esperemos máis. A ver, levamos 118 programas. Se non tedes claro de que vai o programa, eu creo que tedes un problema, ou non? Como que non? Ai, non quedou de todo mal. Amigos, amigas, a Casa do Presentador e Radio Galega presentan un programa que sempre foi de letras. Como que non? Esta noite os Special Guest Stars son Miguel Lago, Fátima Pego e a música de Erika Luis. Comeza Como que non, dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, benvidos a Radio Galega. Estamos no Como que non. Estamos hoxe, vamos, cun luxazo de convidados. Miguel Lago, Erika Luis, Fátima Pego, benvidos a este programa que, como ben dicía sempre David Amor, empezamos aos 20 minutos, de que en realidad o formato é media hora, sabes? Pero os primeiros 20 minutos son de introducción, para ir quecendo. Bueno, cousas que facemos. Como non nos debe escoitar ninguén, pois aínda non nos votaron, pero tampouco digades nada, vale? Que decir, para qué? Para que aí estamos, xa veremos que pasa ao final desta temporada. Imos comezar co programa porque temos a Fran Rodríguez. Eu quero que, antes de que comecemos a entrar en materia, Fran, fagas un resumo do que aconteceu na túa casa, tanto para que Miguel, Fátima e Erika teñan máis menos un concepto do que leva pasando estas últimas 9 semanas, se alguén da audiencia acaba de incorporarse, tamén que teña claro de que vai o conto. Poñoche a sintonía primeiro ou queres entrar? Sí, non? Poñoche que ase mellor a túa sintonía. Dentro sintonía. Ai, como é? Dilo outra vez. Como é? Dentro sintonía. Fran Rodríguez, famoso na cuarentena por poñer no seu muro de Instagram
fotos en branco e negro dunha Ra que se parecía moito a Ra Gustavo, que por iso ten esta sintonía, pero que non quixemos nunca dicir se era Ra Gustavo ou non, por se hai problemas con Disney. Este programa, podo vos asegurar que non está preparado para unha demanda de Disney, bueno, de Disney ou de ninguén, ou dun veciño. Non estamos preparados para nada, orzamentariamente xa rematamos orzamento hai 2 meses. Pero, bueno, imos contar, para que saiban Miguel, Fátima, Erika... De todos xeitos, chamas famoso xa a calquera, quero dicir, o sea, famoso por poñer unha Ra, famoso tampouco. Bueno, sí, resumo, boa resumo. Veña. Reformas paranormais. Comecei a pintar a casa, a rascar, a lixar, a coaplas, tal, e de repente, pois, unhas humidades que empezaron a florar ata que materializouse a cara de don Leandro de Borbón e aí abríronse un pouco as portas do inferno e empezou a entrar xente paranormal na miña casa e agora xa teño pois o que chamei un día Pachá Paranormal, as jetas de Belmez, os jetas de Belmez que aí están, bueno, ainda que esta semana pois ti lembras, Carlos, aquel anuncio que dicía este home apostou no todo ao negro e saiu vermello? Sí. Así un pouco estou eu esta semana fracasado. Non falamos... Eres consciente de que como mucho puede haber 10 en cada uno en tu casa, ¿no? Eso sobre todo manténlo. Bueno, porque te podrías... Claro. É que non sabemos ectoplasmáticamente tamén se axustan as normas. De todos os sitios, cando falaches de apostar todo negro, creía que falabas do último espectáculo de Miguel Lago, como metimos aí a cuña, pero bueno, que diso como tú no te preocupes, de todas formas, si son más de 10, pero votan al PSOE, no va a haber problema. Vale. Nese caso, quedo tranquilo. Ti veches máis de 10 a semana pasada, porque claro, empezoulle o de Leandro de Borbón, pero que foi o primeiro que materializou. Pero logo xa chegou pois Margarita Landi, chegou Maciel, con Gunila von Bismarck, Luis Ortiz e o mesmo Pocholo, pois xa a cousa foise de nai e chegaron os problemas, Carlos. Xa entendo. Apareceu de fondo unha parella da Guardia Civil, a semana pasada xa estaba un pouquiño máis próxima, esta semana xa temos o lío feito, como dicía, son un fracasado, perdino todo. Pero xa, o sea, pecharon, bueno, acaba de chegarme o WhatsApp, vou compartir a fotografía, non solamente cos nosos amigos que nos están escoitando pola radio, que podedes entrar en @ como que non radio nas nosas redes sociais e podedes ver como está o muro de Belmez, digamos, de Fran Rodríguez, pero para que vexan tamén os nosos compañeiros como vai o conto, pois isto é o que tedes. Carlos, mentras a min non me quedaron de chamarme alguén do franquiciado de Fran, non me chamou ninguén polo de agora. Jesús Gil. Sí, quedou, pero non chamou polo de agora, polo que sexa. Fernando, agora entenderás por qué. Porque, vale. Claro. Porque pasaron cousas e Jesús Gil pois non foi quen de contactar contigo porque bueno, aínda estamos vendo legalmente se aínda podemos intentar pois achegar. Aí tedes a imaxe. Sí. Como podedes ver, pois a chegada da Guardia Civil multiplicouse, a cousa foise de madre. O primeiro en caer foi Carlos Tresandí, que xa o están sacando en volandas, con malas maneiras, e de dicir, aí o tedes, e logo, pois, Arlequín, a momia, fuxiron como as ratas. Carlos, xa che dixera a semana pasada que Bienvenida Pérez non era unha boa compañía. Unha boa compañía, xa vexo. Xa marchou do teu carón e agora está saindo pola parte esquerda da pantalla. Tamén Jaime de Mora e Aragón e Mocito Feliz, se vos fixades, están meténdose na parte máis oscura xa do que é a imaxe psicofónica. Digo, a imaxe psicoplástica. Pepe Capelán ten diante a dous axentes da Guardia Civil. Era o que lle faltaba ao pobre Pepe esta semana. Promete conflicto. El sigue moi sorrinte, moi así, moi ufano, pero cuidado porque non sei o que se me ven encima aínda. Claro. Aí o tes. Pero como vedes xa as ratas comezaron a abandonar o barco paranormal.
o barco foi contra as pedras, eu teño unha multa en riba, pero tremenda. Os fruitis seguen. Digo que os fruitis seguen. É unha cousa que me chama a atención que os fruitis sigan en neste panorama e que están aí, pero que non se ve moito, Están entre Pepe Capelán e Margarita Landi. Teño dúbidas se a parella da Guardia Civil que ten diante Pepe Capelán a ten por el ou polos fruitis que caminan sobre a súa cabeza. Claro, pode ser, non o sei. Pero hai desaloxo, un desaloxo, outra ocupación, xa vemos. Non sabemos se van a ocupar algunha parede libre da tua casa fora do cuarto da lavadora, pero eu vexo que empeza a haber problemáticas nesas jetas de Belmez que tes montado. Sí, xa vexo que vamos. Eu digo que vos fixedes porque eu digo que Arlequín e a momia van a cobrar, pode ser. Xa. Están levar no lombo, pero ben. O único que me fixo é que, por exemplo, Gil, Fernando RQR, Masiel, Luis Ortiz están aí como se non pasase absolutamente nada. Bueno, porque Masiel xa a estas alturas da cuarentena xa non coñece. Jesús Gil está falando co seu abogado para intentar arreglar o asunto. Sí. Margarita Landi, pois, ao seu. Bueno, Luis Ortiz, co turbante, tampouco é unha persoa da que podamos agardar unha reacción excesivamente de resistencia. Vamos, entendo. Non penso que vai a resistirse. Entendo. Bueno, onte pola noite comezou todo, foi o momento, o detonante, a chegada da Guardia Civil. Eu tentei gravar de novo psicofonías. Ah, sí? Sí. As 3:30 da mañá no cuarto da lavadora. Unha comproba porque debes ter aí... Pois vou ver agora. Sí que teño. Esta é a última que me enviaches. Isto é unha psicofonía gravada onte pola noite. As 3:30 da mañá. 3:30 da mañá no cuarto da lavadora, que é a hora de que din os expertos, no Grupo EPTA e toda esta xente, que cando hai que gravar. Solo di o Grupo EPTA. Os expertos... os expertos... O Grupo EPTA segue habendo tensión entre vos, non? Bueno, Paloma Navarrete non arranxaches. Xa che dixen a semana pasada que rompí relacións con Paloma Navarrete porque... Bueno, porque xa tocaba. Non contes tampouco. Pedín axuda, aí non estaba o Grupo EPTA, Non entres tamén. Se non queres entrar porque pode haber problemas legais, pois non entres. Pero a Paloma tiña un agarimo especial, digamos unha boa relación, e agora, pois mira, mala rompeuse. Que llevas facer? Bueno, como se rompen moitos matrimonios, é cousa do confinamento tamén. Bueno, pode ser, hai moito, veremos se o repunte de divorcios é certo ou non cando fagamos repaso, cando remate o confinamento, que a estas alturas tampouco sabemos cando vai rematar, que o que estea libre de culpa que tira a primeira pedra. Por certo, teño aquí a psicofonía, a calidade é que é porque é unha psicofonía. Claro, isto está pasado directamente do casete, digitalizado, e imos escoitalo, non a escoitei aínda hoxe, pero imos poñer a orella e vemos o que gravou onte pola noite Fran Rodríguez no cuarto da lavadora, a ver que pasa. Quieto todo el mundo, cheguei a escoitar. O que parecían disparos ectoplasmáticos. Entendo que hai problemas, o sea, o do desaloxo vai en serio. Non, chegaron con forza, e, bueno, quero dicir, a ver, eu entendo que podamos molestar, que de repente un garito paranormal pois pode pasar os decibelios nun momento determinado se o gravas, non? No ruido blanco e tal, e logo analizas, pois, claro. Pero ten en conta que dixo Miguel antes. Había máis de 10 persoas. Claro, é que ao final... Miguel ten razón. Claro, aí comeza a haber varios problemas. Aparte dos decibelios ectoplasmáticos, reunión de máis de 10 persoas, distancia de seguridade no muro, tampouco apreciamos, as cousas como son. Guante ningún. Claro, entón... Luvas non había, mascarilla tampouco. Máscaras tampouco. Decías RQR algo... Digo que ectoplasmáticamente tampouco se tocan, entonces a distancia tampouco é... Bueno, hai un vacío legal aí. Iso é o que lle dixen eu onte.
A cando chegou a Guardia Civil, pero non atenderon as razóns. Viñan xa co xesto torcido, a verdade. Claro, bueno, é normal. Esto está pasando moito, Non sei se comentáis, mira, isto foi 5 de maio. 5 de maio, Faro de Vigo cuenta que un panadero de Vigo repele a un atracador que lo amenazó con una navaja. Pero el titular continúa y dice: el detenido de 25 años entró en el local sin respetar las normas sanitarias decretadas por el estado de alarma. Claro. Hombre, que agora é o problema. É que ese é o problema agora. Que pasou, David Augusto? Querías dicir algo? Esos son todo excusas. É un problema de diñeiro. No barrio de Salamanca, en Madrid, andan todos de paseo. Aquí nadie dice nada. Xa, bueno. Si tuviésemos pasta, non habría problema ningún. Pode ser, non lo sei. A ver, a min a presencia de don Leandro de Borbón, Margarita Landi, Luis Ortiz, Unida Bon Bisbal, tiña unhas garantías de que había certo nivel e de que mellor podían facer a vista gorda, pero... Eso legitima, legitima. Bueno. Un Borbón legitima, eso sempre. Pero claro, esa sabedes... en Francia. Claro, que a chegada de Arlequín, bueno... esta historia, Arlequín, a momia, tal e cual, pois... Baixou o caché, de todos os xeitos... Ha habido fiestas en Marbella que ha juntado a esta gente concretamente. Bueno, é que agora están... Miguel, por cierto, voy a contar una cosa a 10 segundos. Estaba yo de vacaciones con mi familia hace 5 años en un hotel en Alicante. Oye, pero 10 segundos non, tómate o teu tempo, non temos presa, ata que non remate aquí. En un hotel en Alicante y decían por la noche actuación de un gran mago infantil. Dije yo, hostia, pues estábamos cansados, los niños, papi, queremos ver al mago. Y yo, venga, bajamos al salón a ver al mago. Suena la música y el mago era el Arlequín. Ostras. ¿Qué me estás...? Fue de las mejores noches de mi vida, Que yo miré a mi mujer y le dije, vaya hotel de mierda has cogido. Pero como é posible? Arlequín, tío. Pero hizo un show muy pero chulo. escoita, o número como era, Miguel? Claro. Como era o número? El número era él, como lo conocemos. Y Arlequín. Hacía un poco de globoflexia, que difícil la palabra. Hacía un poquito algún juego de manos, magia muy básica para niños, más o menos controlándolos. Pero mi parte favorita era cuando veía que el show se le iba para abajo, y lo hizo 4 veces. Bueno, hablando con él. Bueno, niño, pues ahora vamos a hacer una poca de música. Entonces sacaba la guitarra, empezaba Lola, cómo baila, no sé qué, y aparecía su mujer, es una señora bastante mayor que él además, vestida de sevillana, que era Lola. Entonces entraba la señora, bailaba así un poquito, los niños flipaban, algún padre daba palmas, la Lola la guardaba y volvía a hacer trucos. Cuando no le salía bien o se le desmandaba el público, decía, pues vamos otra vez, volver a tocar la guitarra, y la señora, que estaba detrás de un biombo así, y la señora sabía que cuando oía la música salía. Y era muy guay. Ostras. Tuve yo a ese. ¿Sí? Spanish Bizarre, eso sí que é Spanish Bizarre total. Onde te leva a vida, onde pode... Pois eu acabarei facendo maxia tamén en Alicante. Ten cuidado, Logo do meu fracaso empresarial, acabarei facendo maxia en Alicante. Espera, porque había unha segunda... Que vaya eu de Lola... O boche de Lola se fai falta, Claro, sí. Aí hai trato, pola miña parte hai deal. Vale. No, teño curiosidade porque Miguel tiña unha segunda parte da historia que quedou aí Que pendente. la segunda parte fue que otro día cantó una chica que no me acuerdo el nombre, pero claro, es que ahora está muy mal describirla, porque ya no se puede hacer. No. Ahora tendría que hacer unos circunloquios de la hostia para acabar diciendo que era una negra gorda. Entonces, saber cómo describirlo. Pero la característica mayor que tenía era su raza y su color. Entonces, era una negra gorda gigantesca que había cantado, en el cartel ponía que había cantado en Factor X. Factor X. ¿Os acordáis? Sí, Factor sí, X, bueno. ¿cuántos años era? 15. Pues sí, ben a gusto, porque iso era os mesmos que a Patrulla X. Era 4 cando 4 era aínda sen fusión nin nada. O sea, que foi cando empezou, pois sí, 15 anos, ben a gusto. Cuando era de la SER. Pues sí, esto fue hace 5, échale 10 años anteriores, ¿no? Entonces cantaba la muchacha y yo ya, y esto mira, se lo puedes lanzar a Fátima perfectamente, porque como había poca gente cantaba sin ganas, lo cual es muy feo,
¿verdad? Porque hai que darlo todo en el escenario, haya uno o haya 1000. Claro. En eso estamos de acuerdo. Entonces, ¿qué ocurre? Y la pava se fue desganando. Pues la gente hablaba, uno se movía, porque ella se confundió. Ella pensaba que estaba en el Teatro Real y no. Entonces, bolos de hotel yo los he hecho. Pues, mis compañeros de aquí los hemos hecho todos y hay que tragar. Hay que tragar. Pues la pava no tragaba. La pava no tragaba. Entonces empezó a cantar ya medio de espaldas, medio desganada. Y de repente se gira, se le va y dice, hasta aquí. Y dice, esto se acaba aquí. Y dice, yo no voy a aguantar esto. Que yo pasé el casting de Factor X. Y se fue. Que se llama dignidad profesional. Sí, claro. Totalmente. Bueno, llega a haber ganado Factor X y salía a hostias con los niños, pero... Miguel. E esta era a historia. Nesta onda oín que fai pouco María Jesús A do acordeón. E o seu acordeón romperon relacións por fin logo de cantos anos, 130 anos máis menos, tocando sí. os pasariños. Mi abuela la vio en directo en la cafetería que tiene la señora en Benidorm. Sí, pero hai pouco. ¿No? Pues mi abuela hace un par de años Por eso. fue a Benidorm con el inserso y estaba la señora con el acordeón, que ya me contó mi abuela que se monta una fiesta de la hostia, todos los viejos como locos, luego bueno, se hinchan a follar, es una pasada lo que genera allí. Sí. Bueno, pero ahora creo que o deixou, porque eu Mi abuela, con no. ela... No, abuela non sei. María Jesús, porque dixo que estaba colapsada, xa que estaba saturada de tanto abuelo e agora parece ser que o deixou e está de Ahora va a relax. hacer un disco de boleros, ya verás. Miguel, agora que falabas dos bolos en hotéis, os bolos en hotéis, claro, son complicados. Pero eu lembro un de hai moitísimos anos e ademais creo que mo propuxeras ti, que foi posible, sí, pero imagínate, estamos falando de hai 20 anos case. Un bolo nun bingo. Ostras. Os bolos dos bingos, ou seja, eu creo que non hai cousa peor que o bolo dun bingo. Primeiro que o bingo se lle ocorra que un sábado en Vigo, lembras? Primero que me acuerdo porque ese llegó a mí y yo dije, no, para ti. Si lo quieres. Sí, bueno. Bueno, cuéntalo tú evidentemente, pero creo recordar que era entre cartón y cartón que había que salir. A ver, o rollo, sí, máis menos, o rollo, tú imagínate xa que o bingo, ou seja, eu tive dúas actuacións terribles por concepto. Foi unha dun bingo e outra nunha discoteca en Allariz, que xa non existe, un saúdo para todos os alaricanos que nos escoitan, que non teñen nada que ver con isto, pero que tamén era un concepto moi complicado porque a actuación era a unha, o escenario era, posiblemente, non vos quero mentir, era de alto, imaginemos que a sala tivese 4 metros, vale? O escenario tiña 2 metros de alto e o ancho do mesmo eran dous madeiros que podrían chegar a medir 40 centímetros. Este era o concepto. E aínda por riba, non contentos con que xa o escenario era o que había, e que chegamos ali, lembro tal, bailando a xente, 12 da noite, tomando a primeira, a actuación estaba para unha. E chegou a unha, ¡fum! Dixo que baixou o machete da música como se non houvese un mañá, pero nin fade out, nin nada, zrasca, con todos vos, e ti ali, claro, imagínate ti as caras da xente que lle acababas de cortar o rollo porque les ian ali a bailar yeye. Pero o domingo tamén era unha cousa moi... porque xusto foi un sábado pola noite, día gordo do bingo, onde daban un super... Bueno, non son de ir a bingos, pero os sábados pola noite teñen o superbote, non? Eran 3 pases, Miguel. Eran 3 pases que estaban non entre cartón e cartón, pero bueno, máis menos, non? Así como repartiditos, media hora entre cada unha delas de 15-20 minutos cada pase. Pois imagínate ti que fixemos o último pase xusto antes do super bingo e as caras da xente eran... Por favor, estes señores poden baixar de aí porque temos que, a ver, que o que queremos é aquí hemos venido a jugar, nunca mellor. E iso foi... A mí me pasó de macrodiscoteca hace 10, yo creo que son 10 años, donde el pulpo en... ¿Dónde o pobo este? Carballiño. O Carballiño, correcto.
Señor Carballiño, eu cheguei a actuar, a mí xa me extrañaba que chamaron un venres para un bolo un domingo. Digo, bueno, foi unha sustitución, isto pasa de toda a vida de Dios, non hai ningún problema. Pois cando chego tiña que sustituir a Paquirrín. Hostia. O que pasa é que o promotor non avisara a ninguén de que non ia vir Paquirrín. Decía, eu non digo nada, a xente está aquí dentro, vale? Paquirrín, como me dixou tirado, hoxe mesmo venres, que xa tiña que estar aquí para outro bolo en outro sitio, tiña que facer bolo de venres, bolo de sábado, bolo de domingo tarde, pois entón o que fago, non digo nada, me la como, saco a Miguel. Claro, petada la discoteca, pero de gente que quiere ver a Paquirrín. Estamos hablando de gente... Sí, que quede ver a Paquirrín, sí, bueno, ese tipo de xente, que quede ver a Paquirrín. Gente diagnosticada. Hostias, no pude actuar. ¿No? Me insultaron de tal manera. Y aparte yo me negué ya por dignidad profesional, ya por los insultos, cuando empezaron a corear, queremos a Paquirrín. Digo, mira, yo contra eso no voy a discutir. Dixeches, eu presenteime o casting de Factor X e marcho daqui directamente. Jova, que iso moi... Irme así. Eu fun semifinalista do Club da Comedia. Non teño que aguantar. Bueno, agora falamos dito. Fran, se queres, deixamos traballar nas reformas, que non sei se acabar. Soubemos o que pasou no cuarto da lavadora. Nunca soubemos nada máis de como estaban as reformas do teu piso. Se acabaches de... Porque as reformas, que queres? Non teño tempo para todo. Xa, claro. Se son empresario da noite, son empresario da noite. Non podo estar coas reformas e... Nada que dicir. A semana que ven xa vas nos contar como vai o conto, porque xa non sabemos moi ben. A ruína, chámalle conto, chámalle ruína, xa, Carlos, porque xa é unha ruína. Isto non hai quen o solucione. Estou pensando en chamar o profesor Tristan Breaker, pero non sei se segue vivo ou non. Bueno, porque, claro, de non estar vivo ou houvese aparecido aí, porque para min era un gran referente, pero entón pode ser que este vivo. A ver, se Paloma Navarrete non quere nada, pois, home, máis ou menos Tristan Breaker pode facerme o apaño. Malo será. Bueno, de todos os xeitos, xa digo que, como vayan as cousas, a semana que ven vamos vendo, porque xa tamén quedan poucas semanas de programa, estamos no penúltimo de maio, quedanos como, creo que con 5 programas, non lembro ben, pero quedan pouquinhos. No, pero bueno, ao ritmo que vamos porrazos, básicamente terei a parede lista para pintar en un par de programas. Nun par de semanas, sí. Deu máis vida ao entendes, que a perspectiva é negra. Bueno, nos estamos contigo, Fran. Era como a cantante de Factor X, sí, que non sabe. Y gorda, que no por negra deja de ser gorda, ni viceversa. No, viceversa era outro grupo tamén. Y ni siquiera la voz le correspondía, que era lo que más me jodía, porque digo, vamos a ver, si es negra y gorda, cantará de la hostia. Pues tampoco, tío. Eso es lo que más me molestó. Hai veces que cando non concordan as cousas non concordan. Cando non é de ser, non é de ser. Bueno, que llevamos facer? Fran, un millonazo. Vale. Vémonos a semana que ven. Chao, chico. Xa que imos falar imos seguir falando cos convidados, pero xa que temos unha sintonía de convidados, pois poñemos ya para que, darles un pouco máis de caché, se cabe. Ai, Miguel Lago, Fátima Pego, Erika Luis. Miguel, déixame que fale un momentiño con Fátima, porque tamén a realidade de Fátima nestes días, nestas últimas semanas, foi darlle, a de Miguel tamén, a de todos os que vos dedicades un pouco a actuar cara ao público, pero foi darlle a volta a tortilla completamente. Fátima, ti estabas, como che cadrou, como che colleu o momento do estado de alarma, alerta sanitaria, aquí todo conto. Como foi esa transición a nova normalidade? Pois a nos pillou-nos a 2 semaniñas de arrancar a temporada 2020, ou seja, estábamos a tope de ensaios, a tope de enerxía, coa adrenalina de estar a punto de estrear, e de repente, pois eso, todo se para e a min entroume como un enfado, sabes, un enfado co mundo de decir, jolín, que rabia, non? Despois de pasar tantas horas, tanto traballo e non poder estrealo, creache unha impotencia moi grande, pero bueno, que hai que ter esperanza e a ver se hai sorte podemos facer algo
este verán supoño que a Erika lle pasa un poquinho... Bueno, e a Miguel, non? Están aí Porque expectantes a ver como vai a cousa. o peor de todo do voso é que, polo menos no caso de Miguel e Fátima, eu sei que tamén un pouco por parte de Erika, porque tamén forma parte de Broken Pitch, tiñan colleuvos con prácticamente datas pechadas para unha tempada. Bueno, ti por exemplo, coa Panorama, todo o que vai o que quedaba de temporada, que ia empezar, non? Tiñades todas as datas pechadísimas. E Miguel, eu creo que tamén, non? Xa estabas, segues no Reina Victoria, agora con Tobal Negro. Bueno, agora non, pero tiñas todas as datas máis menos pechadas e tamén saído fora de Madrid. Sí, que es para hacer daño esto. No, é por fastidiar, pero bueno. Pero no va. Sí, yo ahora ya lo digo, ya soy capaz de decirlo con una sonrisa, pero yo he pasado el peor puto mes de mi vida. Y ha sido el primer mes de confinamiento. Ahora ya, pues voy mirando, porque, y es lo que decía Fátima, yo dediqué mucho tiempo a preparar un show nuevo, lo estrené el 11 de enero en el Reina Victoria, donde estaba viernes y sábados, y esto sí lo puedo decir porque es estadística, fue hasta el 13 de marzo, que es cuando ya no me dejan hacer la función. En esos 2 meses, viernes y sábados, son 16 funciones más o menos, es el espectáculo de humor que más vende en Madrid, por encima de Goyo y de Piedrahíta. Tengo esa fortuna. El efecto estreno hace que se agoten las entradas en cada función. O sea, iba como un tiro. La tele iba bien, habíamos cerrado la gira, que es el CaixaNova, que era la primera que iba a hacer fuera de Madrid, el Teatro García Arbón en Vigo. De verdad, en el mejor momento de mi vida. Y de repente hace ¡pah! Y todo fuera. Entonces no tengo perspectivas de volver a subirme a un escenario. Yo creo que antes de enero no va a ser el caso. Entonces, pues... bueno, un pouco todo lo que tenía que llorar y ahora ya... O sea, bueno, isto é unha aliada grandísima, pero ti pensas, por lo que comentamos con outros compañeros, pero ti tamén das como data mínima xaneiro 2021. Non, máis. 2021 sendo moi optimista, porque tense que xuntar varios factores. Primeiro, que os teatros podan abrir a 100% de su capacidad. Claro. Eso é o primeiro. De feito, a rede de teatros privados de Madrid, porque Carlos Sobera é o xerente do teatro no que estou eu, teño línea directa con el, lógicamente, xa me di que abrirán 100% de aforo. E que a propia ministra apúntalle a decembro, no mellor dos escenarios. Entón, para abrir en decembro, que campaña en Navidad, abrirán en xaneiro, que adoita ser un mes. Pero que logo está outra cousa. Ten que vir a xente. Claro. ¿No? Sí, que quitar o medo. Ten que vir primeiro superar la paranoia de esto, que el miedo es libre y hay gente que se ha quedado muy, muy cucú y no va a salir a la calle en su puta vida. Y luego tener dinero, que eso va a ser máis complicado. Ter cartos para ocio. Entón, si sumas, tens que atopar a alguén disposto a ir ao teatro e que además teña cartos para entrada. E pareceme a min que poderían abrir os teatros a un 10% de capacidade que por aí andaríamos. Eso é o que vai ser moi complicado. Moi complicado. Bueno, o virus non nos vai matar, pero probablemente moriremos de hambre. Xa, segues coa tele, en principio, canto vos queda? Lo mismo, en la tele me he encontrado que las medidas de seguridad adoptadas hacen que tengamos que estar el equipo dividido en 2, con lo cual mi trabajo de un mes se ve reducido a 15 días. Claro. Entonces se me ha ido la mitad de la tele y todo lo demás. Pero con lo cual, bien. Xa, sí, no, por lo demás bien, ¿no? Estiveches facendo el Pero bueno, ahora cuando dicen, bueno, pero tienes salud, digo, hombre, ya, claro. Bueno, non é unha non é unha boa época. Mira, Pepe, claro, non é unha boa época tampouco para dicilo así. De puta madre vivindo no coche. Claro, imagínate. Claro. He sido un poco egoísta, teniendo a Pepe aquí con los huevos podridos y tirado en el coche. Joder, Miguel, es que eres guapo, estás forrado de pasta, eres exitoso. No lo estoy, que es la putada, que si lo estuviera no estaría tan agobiado. Claro. Bueno, pues eres guapo. Tengo para tirar un rato, pero que no se haga muy largo. Xa, por iso. Bueno, a ver, o rollo é que todo o mundo está pensando o mesmo, que ao final ti que traballas ademais nisto, é unha pregunta que estamos facendo, ti tamén pensas que ata que non cheguen o 100% do aforo, isto non é rentable. Entón é probable que non se... E ya para non alargarme, que abran los teatros e que se vuelva a generar confianza.
confianza en que pueden venir al teatro, porque a mí yo es una cosa que tiene que hacer ya, y ahora sí que aprovecho para meter la cuña, y esto forma parte de las autoridades y de educar a la gente. O sea, no puede ser que puedas ir en metro o en un Vitrasa con la mascarilla y te digan, con la mascarilla en el Vitrasa no te va a pasar nada, pero en un teatro vas a morir. Joder, no. Entonces podéis venir al teatro perfectamente, que no pasa nada. Ya lo sumo, que es lo peor que puede pasar, que se muera tu abuela. Porque te has reído viendo la obra. Claro, y lo bien que lo pasemos, que dio otro, claro. Erika, a ti tamén anda... Bueno, mantén la distancia de seguridad con tu abuela, pero a mí ven a verme, joder. Por certo, estiveches facendo el confinado tamén estes días, que como va o formato? Vas a ir con el vendo as perspectivas ou estás dando unha volta? Hice 13 para el momento ese de directos en Instagram, que había más directos que Ciudadanos. Sí. España, y lo quise hacer porque además era una manera de tener un poco del teatro, de esa cosa del directo. En la tele estoy dirigido y no mando yo, entonces me jode. Con lo cual ahí sí puedo tirar. Pero ahora estamos valorando la posibilidad bueno, valorando no, estoy pendiente de si me lo compran. Directamente. Guay. Si me lo compran, paso a un pequeño canal de televisión, y si no me lo compran, lo voy a retomar en YouTube ahora en 15 días. Bueno, estamos atentos entonces. De volver y seguir haciendo cosas. Bueno, y en la medida posible intentar monetizarlo. Claro, que isto mellor isto que buscamos todos. Ao final, xa que o faz, polo menos pois sacar algo de cartos. Erika, como andaba... Bueno, ti estiveches facendo tamén nesa morea de directos que dicía agora Miguel, nestas semanas, os domingos, non? Estabas na tua canle de Instagram, pode ser? Sí, empecé nun dos primeiros domingos da cuarentena. Bueno, vin que funcionaba, vin que gustaba, vin que eu me entretiña tamén, a verdade, porque moito fixeno como unha maneira tamén de, non sei, de intentar salir dese agobio no que nos encontramos todos, por aportar un pouquiño, iso gustou, fun facendo temáticas distintas. Era un directo, sempre dicía, non era de dar el do de pecho, non, era de que a xente intentara pasalo ben, rirse un pouco, recordar temas que xa tiña olvidados, cousiñas así. Bueno, pero bueno, o rollo era non estar parado tamén, non? Exactamente, sí, era por entreter a xente e por min tamén, para intentar eu estar entretida tamén, con preparalos, con buscar temáticas distintas, cousas que ofrecer, porque é iso, é agobiante pensar non saber cando vas a volver. Hoxe, ademais temos a sorte de que vas pechar o programa. Que nos vas cantar hoxe, que imos escoitar, Erika, para rematar o programa? Un tema que se chama Someone to Love. Xa veredes, Lewis Capaldi. Luis Capaldi. Compartimos nome, entón fume por aí. Sí, RQ, adiante. Estou moi tolo con nome. Lewis ou Luis? Porque pásame con Carl, con Luis Carl. Realmente se o pronunciáramos como debemos sería Luis, é como de primar e primar, ¿no? Pois é o mismo, se o pronunciáramos correctamente. Como queres que te chamemos? Normalmente chamame Lewis. Vale, pues Lewis. No Luis, pero a correcta pronunciación é Luis. Iso é verdade. Pero correcta non. Non hai cousa peor que ir de listo como a min. Que asco. Como a min, que son José Luis tamén. Exactamente, o mismo. José Luis, xa que falas, imos escoitar unha consulta que nos chegou de Desescal. Non fai falta. Sí, xa que estás no coche. Por qué? Por que temos que traballar? Bueno, home, non. Moitos invitados maravillosos que falen, eles. Eu estou moi enfadado ca xente porque chamaronte polas redes periodista, e eso sí que non, por aí sí que non paso. No. Por aí sí que non paso. No, vete a saco contra esa gente, que a mí me lo dicen también, y me joden el alma. Porque vi una gilipollez en la tele y me dicen, tú como periodista no deberías. No, por aí no, por aí no. Isto pasou ya a Pepe. Pepe, estamos contigo, a tope do como que non, xa sabes, bueno, os que non saben de que vai o conto, pois tampouco fai falla, pero vamos, que nos a tope contigo. Venga, Pepe, tú como Lolita, que claro, vive en un coche y folla en el baño del VIP. Venga. Imos escoitar, que sabes que me falla ilusión, Pepe, como porque... la mujer del Arlequín que vivo detrás de un biombo. Pepe, faime ilusión porque nos la mandou o noso amigo Andrés, creo que a sexta nin escoitei, cuidado, isto vai sin filtro. Sin filtro, non sei de que vai. Bueno, pero ti és un profesional, se tes un consultorio no programa 604-029957, mandan unha consulta. Claro, pode mandar WhatsApps, xa saben que agora
como estou solteiro, tamén atendo Tinder de 8 da mañán a 3 da tarde, entre semana, e logo consultas pola tarde. Claro, que os saiba xente, que tal vai? Ben? Hai Uf, progresións? o Tinder moi mal. Ah, vale. Está estropeado ou algo porque non me fala nadie. Case mellor. Claro, cuando te dicen vamos a tu casa, dices tú. Claro. Ahora entiendo, soltero, de echar de casa, vive el coche. Claro. Eu no coche non, claro, que é unha frase que temible. Bueno, imos coa consulta, escoitámola e despois xa lle contestas. É de Andrés, que hai tempo que non vemos, porque como xa estamos confinados, antes viña moito a Lagulet, pero polo menos sabemos que está vivo, porque manda consultas. Que tal, amigos? Como estades? Agardo que esteades ben elevando esta desescalada do mellor xeito posible. Eu, xa que non podo xogar a nada con vosco últimamente, nin ao xogo, nin aos tiros libres de Ibercon Sanfib, e menos agora porque estamos en confinamento, pois decidín ocuparme da casa. E mirade por onde, teño a sexta consulta para Pepe Capelán, que así fagolle traballar un pouco. Capelán, resulta que decidín innovar un pouco neste confinamento e quitei todos os pósters de habitación, porque estaban bastante usados e algúns xa eran moi antigos, non tiña sentido que os tivese todavía na parede. O problema é que como levaban moito tempo postos, cando quiteinos, quedaron esas marcas descoloridas. E claro, o problema é que non sei como quitalas. Ti, Pepe, que consello me darías para quitar esas marcas? Eses cadros descoloridos. Teño que pintar toda a parede de novo? Vale. Basta cun pano húmido con auga ou teño que mercar algún produto Que se me específico? ocurre en este momento. Cal sería a mellor opción? Relacionado con Pois nada, aí queda a con- miña o sea, cuestión con sobre cosas paredes e adolescentes. pósters. Agora ti, Pepe, resolve como mellor conveña ou que máis dá? Como che dé a gana, que a sección é túa. Veña, moitas grazas, bico forte e ánimo, que xa queda menos. A ver, Pepe. Pepe, para que reflexiones un pouco. Para que non... A pregunta é complicada, porque vai de pósters de manchas e de Claro, pósters... A Un ver, a pregunta é rapaz complicada. de menos de 22 anos, que é hormona pura, manchas na parede, pósters que os tuvo que quitar. Bueno, en fin. O primeiro que gracias porque che deu mando da sección, Porque Hombre, menos mal. no, a sección é túa. Eso está guai. Claro, en plan, no, eu consulto, pero gracias, Andrés. Recomendaríalle pintar, poñer pintura plástica. Ou, xa, no seu caso, poñer azulejo, que é facilmente lavable, son unha Karcher, sabes, chegado o caso, lavas todo. E logo poñer pósters plastificados. Vale. Xa está, ata aquí o meu consello para Vale, Andrés. moi ben. Es partidario de Canutillo con celo ou daquela historia que vendían cando eu tiña 20 anos, que era como plastilina? Lembrade, non sei se lembrade. Chicle toda a vida. O chicle. Dai veñen esas manchas. Bueno, vale. Aí eu de outro. Bueno, que, si de non verdad, Carlos, entres. que calquera comentario que se me ocurra relacionado con un rapaz posadolescente, pósters na parede, manchas, etcétera, Sí. e que non que vou acabar na cadea, o sea, se non acabei polo desta semana, vou ir para que ven. Sí, non O te colectivo metas. neonanistas que me van a crujir. Claro, Entedes? claro. Entón, recomendo que poña a parede de habitación con superficie facilmente lavable, como pode ser o azulejo, e logo pósters plastificados. E aí xa que Sí. cada un que queira entender que entende. Perfecto. Pois eu creo que está moi ben, Pepe. Vale. Saiche airoso deste marrón, porque era un marronazo forte, Era un marronazo forte. Home sin facer chistes de pajas, de masturbarse. No, sí, claro, no. Afortunadamente non fixen ningún. Leváchelo moi ben, moi con moito estilo, como non podía ser de outro xeito. RQR, antes de que estamos a piques de rematar, pero é o momento de aproveitar que está aquí Miguel Lago, tamén están Fátima Pego, tamén ten Erika, teñen tamén unha parte de actrices, porque ao final unha traballa na Panorama, aquí iso é un espectáculo completo. Ao final xa non solamente cantades, Fátima, senón que poñedes a carne no asador, coa interpretación tamén. E Erika, bueno, en fin, con todo o que facedes os de Broken Pitch e todos os vosos vídeos, caracterización, maquillaxe, performance, entón creo que hai que aproveitar que está Miguel tamén para ese personaxe que estás construindo, que levas
6 semanas construindo, lembro que quedan 4 de programa, ou 5, falla algo con isto, pero vouche poñer a sintonía, explícaslle a Miguel, pedimoslle un conselliño rápido e imos marchar, porque dentro de nada xa vai dar A unha temos que marchar, porque veñen os informativos. Dalle aí, RQR. RQR, sigo buscando. RQR, entro pensando. RQR, sigo avanzando. RQR, sigo soñando. O autoproclamado cómico máis sexy de Galicia, Fernando RQR presenta Xeración Espontánea. Xeración Espontánea, amigos. Sí, señor. Bueno, veña, dalle, bule para aproveitar que está Miguel, que estaba nervioso. De un momento. David, moi rápido, por favor. Lémbrame como era a personaxe que estábamos creando, que xa non me lembro. Millennial, sí. Xaponés e opositor arpista. Vale. Nome, como era o nome? Apuntache? Sí. Non me lembro. Pini, Yamaha o Conexo. O Conexo ou Pini Yamaha, correcto. O Conexo era o alcume. Por se acaso vos preguntades calquera vos tres como fixemos isto, sabedes as típicas listas de número de día, número de mes, número de ano que colgan en Facebook? Pois fixemos unha a semana pasada, fixo aquí RQR e pediulle a Marcos Pereiro, a Carmen Méndez e a Tincho Fernán que dixeran cada un día do mes, un mes e un dos anos millennial, claro, porque ya como personaxe era millennial e de 1980 a 2020 el tiña asignados nomes e tal e ao final saiu Pini, Yamaha o Conexo, é o personaxe. Adiante, vale. RQR. Se vos parece, sí. Eliximos como é arpista, opositor arpista, eliximos entre os tres, entre Erika, Fátima e Miguel, poñedevos de acordo a un poema que vos guste e metémoslle unha arpiña por detrás e con esta personaxe que eu creei, Pini o Conexo, Kawasaki ou como era? No, Yamaha. Kawasaki era outra opción. Sí. Pois facemos así unha poesía. Pero hoxe? Sí, ou para o próximo día, como que irades. O próximo día, que che propoñan unha poesía. O cliffhanger, vale. Claro, deixamos todo trincado porque non teño eu preparado música de arpa, basicamente. Non hai problema, non hai problema. Miguel, cal é a túa poesía preferida, poema? non viña preparado Miguel o mellor para isto. E con eso pretendes hacer algo? Sí. Ti dalle. Si ti soubeses. Podes tirar por Espronceda. Es que, ¿sabes qué pasa? Por Espronceda, sí. Es que iba a decir uno de Rosalía, pero es que me parece fatal el respeto. Claro. No. Ahora ten que ser Rosalía. Mira, aunque Fátima elixa a que queira. Rosalía, Miguel, gústame. Pon a autora. Ahora Fátima, dime. Venga, yo pongo la autora. Rosalía de Castro. Aparte, pues mira, vamos, Campanas de Bastavales. Claro, que la de Ali de Bastavales cadralle fenomenal. Aparte, muy bonita, muy bonita. Lembrade que non a coñezo, pero chulísima seguro. Bueno, pero sí, vai te gustar. Para matarte. Pero bueno, Erika, ti dime unha canción. Ti unha canción, Erika. Unha canción. Unha canción. Sí, despois buscámola en arpa. Malamente. Malamente, vale. Entón, vamos a buscar Malamente. Que no es esa Rosalía, que es la otra. La buena. Pero está bien. La que sí está muerta. Claro. Pero está bien. Pero, no, pues, perdona, Miguel, perdona, porque a otra está muerta por dentro tamén. De todo o business. Yo ahí ya, mira. Bueno, nada, ganándonos de más. Yo no me voy a buscar una movida con los fans de Rosalía. Bueno, imos cantar Campanas de Bastavales un pouco con Malamente tocada polo arpa. Pero ti crees que ímos a encontrar Malamente? Bueno, a ver se encontramos. Seguro que hai, Malamente en arpa. Eu fago, non te preocupes. Bueno, xa que non dá tempo hoxe, unha... Mira tú, que pena. Vaya. Bueno, unha recomendación. Pues Moncho Borrajo, mira, te voy a decir una cosa, serás el gallego más guapo, pero Moncho Borrajo ya lo estaba haciendo. Claro. Moncho Borrajo ya estaba en la segunda vuelta. Moncho Borrajo ya había acabado el poema, faltado al respeto a una señora y escrito un poema demagógico sobre que es gay y está vetado en la tele. Y todo eso ya lo hubiera hecho Moncho Borrajo.
Bueno, pero él ainda está empezando, Miguel. Non podemos pedirlle tanto. Pouco a El pouco. Moncho Borrajo, ¿no? Está empezando. No, Fernando RQR, non sei Moncho nada. Borrajo é como o Zetangana voso, non? Buf, Entendo. é complicado sacar semellanzas millennials. Teríamos que pensalo. Bueno, ti dalle, o peor de todo é que non che soa para nada campanas de Bastavale. No, de verdad que non. Cando vos A olle ver, podo tocar, buscar aquí googlear por rápido, favor, pero que sería Isto é producto da Loxe. da Loxe, amigos. isto que provocou a Loxe. Claro, que ao final non que nin aprenden Claro, iso. ¿cuántos años tienes? Eu vou cumprir 32. Ainda o dis. Así está. No, va, veña, é todo froito do personaxe. Claro. Campanas de Bastavales sei nada, pero de sobra. Sí, xa, sí. Campanas de Bastavales. Cando soigo tocar, me muero de añoranza. ¿Ves? Es- Qué rápido. Dices que rápido busquei. Cortade ya wifi aí. Sí, no, rápidamente. En fin, imos dar as grazas aos tres por estar pasando connosco esta noite de luns xa, que comezamos a semana. Estamos en fase 1, ata Miguel Lago está en fase 1, polo menos ata agora estivo en fase 1. No, yo estoy en fase 1. Mira, tío, yo voy a salir a la calle a beber y que sea lo que sea. Efectivamente, ahí está. Yo, lo que sí, antes de... Ya estás despidiendo, ¿verdad? Sí, porque... porque llega la una. Sí, una pregunta. Yo la única pregunta que te quiero hacer, y con esto ya, yo ya me despido. Adelante. El señor este que está aquí, Pini, ¿cuándo habla? No, Pini ten a sección máis... O bien a ver, es No. a los que le gusta mirar. Yo es lo único que quiero saber. Pagan por ello, así que no. No, Pini é o técnico tan só fala un minuto no programa. É o que ten que falar, non? Ya, es que tiene mejor trabajo que el alcalde de Orense. Hombre. É ben pagado, ademais. Pois Pini, a semana que ven tocache minuto e medio, vale, aínda que sexa Venga. solamente como deferencia a Miguel Lago. Prepararei algo. Queremos darlle as grazas aos tres. Fátima Pego, moitísimas grazas. Moita sorte. Gracias a vos. Non falamos dese proxecto que tes con Pepo Suovos e con quen máis, por certo, para este verán. Agora así Con rapidinho. José Ruiz. E que tedes pensado facer así rápido para dar así unha pincelada? Pois adaptarnos un pouco á situación que temos agora, vamos a mesturar un pouquiño de humor, un pouquiño de música verbeneira para amenizar un pouquiño a vida dos galegos nestas semanas que se veciñan. Vale, tanto para interior, Por aí andaremos. para interior como para exterior, quero dicir, ides Adaptámonos, os tempos non están para outra cousa. É o que temos. Fátima, moitísimas grazas, veremoste non solamente por aí adiante, senón o mellor en breve por algún plató de televisión. Grazas por estar connosco. Miguel Lago, Miguel, Un placer. un placer, grazas por estar connosco. Eu tiña moitas ganas de terte aquí, e aínda que sexa así deste xeito videoconferenciante, pois mola moito, e a ver se cando se volvemos para a temporada que ven e todo vai máis menos ben, pois un día que che cadre Por favor, me achegaste encantará. por Sí, Vigo sí. e xa facemos o programa normal. Estamos facendo pois o programa anormal. Novo normal. O novo normal, claro. Normal. Claro, non facemos o vello Nunca normal. nos saliu, Carlos. Bueno, non moi normal non somos tampouco, para que nos imos. E grazas a Erika Luis que vaise despedir de nós. Grazas, Erika, por certo, por estar connosco. Moita sorte. Un placer. Nestes tempos que nos toca, e disfrutamos agora dese Someone to Love, era verdade? Alguén para amar, para os de francés, que seguro que hai algún. Non sigades por aí a broma. Moitas grazas a todos e deixamos vos con Erika Luis, David Augusto na produción, Alejandro Martínez Pini, Pepe Capelán, Fernando RQR. Marchamos porque xa chega unha, pero marchamos coa música de Erika Lewis. Aí. I'm going under, and this time of year there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I can't deny the way you number the pain. Now the day leaves.
It's all another way of loving, I'll be sleeping without you. I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same.